Informativo local. Televisión de Cerceda. Pois comenzamos o informativo de hoxe felicitando a todos os deportivistas, felicitando o Deportivo da Coruña, pero en especial o noso veciño Miguel Loureiro, que sendo peza fundamental do equipo conseguiu este brillante ascenso á máxima categoría do fútbol nacional. Algo desexado ao longo de moitos anos e que ao final foi unha realidade e participou aí de maneira moi importante o noso veciño Miguel Loureiro. Poden ver aqueles que nos siguen a través da televisión o emocionante abrazo que se deu o remate do encontro co seu pai. Loureiro tamén estaba evidentemente moi emocionado. Unha entrevista que pretendemos tela ao longo desta semana para que nos conte o propio Miguel as súas sensacións neste histórico momento. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de luns día 25 do mes de maio na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles imos a falar, pois, que aínda están a tempo a disfrutar aqueles que queiran das festas do Espírito Santo na Silva este mediodía e sesión vermú e aí ese gran xantar. Falaremos tamén de que o 10 de xuño abre o parque acuático e da taxa que o Concello poñerá a piscina da Silva para aqueles que non sexan de Cerceda. Falaremos dos campamentos de verán, falaremos do torneo de fútbol base que será esta próxima fin de semana, das fogueiras do San Xoán, que xa se poden comunicar a partir do vindeiro luns, e falaremos da festa social da terceira idade que tivo lugar este pasado sábado. Hoxe miraremos unha reportaxe. Falaremos do Bos Días Cole, do programa Bos Días Cole e da renovación de plaza nos cursiños de natación. O verán saudable, tamén unha actividade a que se poden anotar e de unhas axudas que a Consellería habilita para a adquisición de maquinaria eficiente nas explotacións galegas. Remataremos co tempo, onde as previsións para mañán é de menos nubes a máis sol e as temperaturas seguirán sendo altas. Comezamos a crónica da xornada falandolles das festas do Espírito Santo que tiveron lugar ao longo de toda a fin de semana e hoxe luns día 25 pois tiveron, ou nestes intes están tendo lugar a misa e a continuación o xantar popular, o quinto xantar popular do Espírito Santo Baixa Carpo no campo da Feira das Nenas da Silva. Hai sesión vermú e tardeo co trío Alborada, así que os que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo aínda ali a ir ata Silva e disfrutar desa sesión vermú e de tardeo co trío Alborada. En calquera caso, estas son as festas do Espírito Santo que pechan na xornada de hoxe. Por outra parte, falámoslles do parque acuático, que vai abrir xa o próximo 10 de xuño, vai a reabrir o próximo 10 de xuño e, ademais, tamén a piscina de A Silva, que terá unha taxa para aqueles que non sexan de Cerceda. O goberno cercedense vai aplicar unha taxa de 2,5 euros por día de uso na piscina da Silva, que ata a data era completamente gratuita. Quedarán exentos de pagar esta taxa municipal os veciños censados no concello de Cerceda, os que se lle vai a entregar un carné de acceso específico. En canto ao parque acuático, pois lembren que ademais o Concello de Cerceda repartiu entre todos os escolares dos centros de Cerceda entradas para ir ao parque acuático que vai abrir este mércores 10 de xuño. Mércores 10 de xuño abrirá o parque acuático. E tamén no verán o Concello promove uns campamentos de verán para a conciliación da vida familiar e laboral e para que nenos e nenas teñan actividades que facer ao longo da época estival. O Concello organiza estes campamentos tanto en Cerceda como na Silva para nenos escolarizados ata os 14 anos. O plazo xa está aberto para poder anotarse, vai estar aberto ata o 16 do vindeiro mes de xuño. Se ofertan varias quendas, dende o 26 de xuño ata a última quenda que rematará o 2 de setembro. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres. Existe tamén
a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente xente anotada, un número por mínimo de 10 persoas, de 10 nenos. O precio por quenda será de 50 euros ou de 70 dependendo do horario, se é horario ampliado, e os irmáns na mesma quenda pagarán 30 euros. Vanse a realizar actividades varias como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán merenda a media mañán. En Cerceda se celebran no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo para inscribirse será ata o 16 do vindeiro mes de xuño e deben facelo no rexistro do Concello presencialmente ou pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Esta próxima fin de semana se celebra o torneo de fútbol base Concello de Cerceda que vai pola edición xa número 18. O Concello de Cerceda celebra o próximo fin de semana, os días 29, 30 e 31, este ano un día máis, a 18ª edición do seu torneo de base nas categorías biberón, prebenxamín, benxamín alevín infantil e cadete. Colabora o Clube Atlético Cercedense, a Real Federación Galega de Fútbol e a Asociación Coruñesa de Epilepsia. O campeonato se vai a disputar nos campos de fútbol do Roxo e reunirán a máis de 1000 xogadores. Participarán 56 equipos pertencentes a 16 entidades de unha dúcia de concellos distintos. O torneo amplía este ano a súa duración a 3 días e incorpora como novedade a categoría biberón no venres. Na presentación que tivo lugar xa fai unha semana, o alcalde Juan Manuel Rodríguez, o concelleiro de Deportes Óscar Golán, o director das escolas municipais Alberto Pallas e o presidente do Atlético Cercedense, Gabriel Bello, destacaron o traballo de coordinación para facer posible esta cita, co obxectivo de impulsar o deporte base e fomentar os valores de compañerismo e de convivencia. A Asociación Coruñesa de Epilepsia vai instalar tamén un stand nas instalacións deportivas. Cambiamos de tema para falarlles agora das fogueiras do San Xoán, das Cachelas. A celebración do San Xoán será o día martes 23, a noite do martes 23 para o 24 do vindeiro mes de xuño. E o próximo luns día 1 de xuño ábrese o plazo para facer as comunicacións para a celebración do San Xoán. Estas comunicacións poderánse enviar por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es ou por teléfono chamando o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76. Tamén presencialmente poden facelo achegándose á terceira planta da Casa do Concello. O prazo remata o día 19 de xuño e, en este caso, o Concello únicamente recollerá solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24 de xuño. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012. Este pasado sábado tivo lugar a festa social da terceira idade, onde máis de 700 persoas, veciños e veciñas, se xuntaron para disfrutar de un gran xantar, de música, de sorpresas, de confraternidade e tamén de sociabilidade, porque nesa festa moitos deles volvían a encontrarse e, despois de moito tempo, ou despois de un ano exactamente, volver a contar anécdotas e historias vitais. Imos a ver unha reportaxe, nós estivemos ali, vamos a ver unha reportaxe que tamén continuará nos próximos días do que foi esta festa do sábado. Que tal está o pulpo? De maravilla, de maravilla. Non chegou a nada. Non ves, xa está todo vacío, xa está todo vacío. Que tal o está pasando? Hombre, en familia como non se vai pasar ben. Pero cantas veces xa veu a esta? Prácticamente todas. Non é tan maior aí. Non é tan maior aí. No alcance non se me fan, pero 76 teños. Ves? E no alcance de 10. Siga disfrutando. Que tal? Ben. Bueno, de momento ainda non chegaron a carne e tal, pero de momento... Se traen pulpo, despois a carne xa veremos. Que é o que máis se gusta de todo? Todo. Sí, un pouco de todo. Vostede é da primeira vez que ven ou Non, non? é a segunda, pero ainda non teña a edade Por jubilada. eso, é que xa me extraña moito. Sí, pero
Veño por outros motivos. Bueno, que tal? Ben, ben. Sí, ó. Familia tamén. Sí, sí. Como está pasando? Está ben. Está ben? Vale, vale. Cantas veces veu xa esta festa? Ai, Non moito, non? É máis xove. desde o teño 81 e, 61, e veu a moitas. pois, viña case todos. Bueno, e que tal estaba, bueno, falo do pulpo porque xa non vexo que non queda nada aquí. Está bo. Está bo. Bueno, e que tal o está pasando? Ben solo, ben acompañado, con familia, Amigos e a paisana non quixo vir. comeu algo xa? Sí, como un algo. Ainda non lle chegou a nada, non? Ainda falta moito. Se ven máis comes, eso pasas. Que tal o está pasando? Moi ben. Veu moitas máis veces a festa esta. Si xa hai uns cuantos anos que vemos. Uns cuantos anos. Non falla, gustalle. Sí, E aquí encontrase con xente coñecida ou sí. Sí? Que fai tempo que non a veía. No, tempo, bueno. Algún sí, outro non. Sí, bueno, que tal, como está pasando? Ben, ben. E a primeira vez que ven ou xa ven máis veces? Hai Creo que xa anos que non veño, pero os outros anos que viño. me sona de vela xa. Sí que che sona de verme. Chegas o que chegou hasta ahora ou chegalle a comida hasta ahora ou ainda esperan por máis? Sabe que despois hai carne? Sei que despois hai carne. Un truciño habrá que probalo, polo menos, sí. E logo bailarse e tal. Ai, eso sí que non. Eso xa pasou. A ver se se presta. E que tal? Veu aquí, mira xente que fai tempo que non veía aquí ou Pois sí, por eso viñen. Levo 3 anos sin vir. Este ano dixen, pois este ano vou que teño que ver a miña xente. e a saludala e a falar. Saludale e a falar. Pero moi ben, Moi ben. Moi ben. Que tal? Como está todo? Como está a saúde? Todo ben, todo ben. O apretón así de primeira hora que collemos que é cando sentamos a xente, porque o que facemos é un pouquiño para que a xente que ven toda xunta pois poida comer, xa que é unha comida de convivencia, que poidan comer todos xuntos na mesa, co cal ese primeiro momento é un pouco así de tal a todo, pero bueno, ben, chegamos, a comida estaba pas 2, non tardamos moito despois das 2 en estar preparados para iniciar a comida. A xente non faltou, todos os anotados, aquí está. Chegamos aos 700 persoas. Sí. Xa todo un reto, non? Pois sí, pero como levamos así unha trayectoria, de o ano pasado tamén, estuvemos aí en 700 e pico tamén, é verdad que é un fin de semana complicado porque coincide con moitas festas aquí en parroquias que temos ao lado, no mismo concello, entonces é un pouco, bueno, que nese caso, por sempre hai algún que poida faltar, pero aínda así, a verdad é que seguimos mantendo o número de 700 persoas. A xente tuve a oportunidade de falar coa xente, estaba contenta xa ata o pulpo, todo moi ben, de momento, logo quedan pendentes aínda da carne e do resto, non? Sí, a xente, o plato estrella é o pulpo, é algo que gusta moito, a pesar, despois temos carne tamén, que cambiamos por churrasco hai uns anos, é algo que tamén a xente lle gusta moito, entonces xa empezaron co pulpo e co xamón tamén que poñen de entrante, e eso sempre gusta, a verdade é que sí, a pesar da calor que estamos tendo hoxe, porque é un día increíble de calor. Sí, iso que quería dicirlle, a xente, a pesar tamén do calor, pois non, bueno, están tirando da agua do viño. Sí, cada un refrescase como pode, pero sí, de momento a xente moi ben, eso, queixámonos da calor, pero queixámonos todo, porque estando neste sitio e ca calor que fai, que é un día así como de tormentoso, aínda así ves a cara de felicidade da xente, de estar contentos e ao final do que se trata. Hai moita xente, como é de todas as parroquias, e o Concello de Cerceda é bastante amplio, hai xente que ao mellor botou un ano sin verse, entonces volver a encontrarse con esta xente aquí nun sitio de felicidade, exactamente, que suele ser ou tanatorios ou festas, entonces claro, verse na festa sempre é moito mellor e con moita máis alegría que nun tanatorio, lógicamente. Cambiamos de tema para falar agora do programa Bos Días Cole, porque xa se poden inscribir no programa Bos Días Cole para o próximo curso escolar 2026-2027 ata o venres 5 de xuño, aí teñen de plazo. O programa Bos Días Cole, lembren, consiste en que nenos e nenas podan ir ao colexo antes do horario lectivo para tentar de conciliar a vida familiar e laboral estando atendidos por monitores e incluso tamén almorzar. Teñen de plazo ata o venres 5 do vindeiro mes de xuño para solicitar praza no Bos Días Cole. Poden facelo por sede electrónica
ou no rexistro do Concello, e poden consultar calquera dúbida no 981 68 60 68. Vos días cole, lembre, se levará a cabo tanto no Colexio O Cruce de Cerceda como no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. E tamén estes días, ata que remate este mes, está aberto o plazo para as novas plazas ou de cambio de día e de hora na piscina climatizada de Cerceda, nos cursiños de natación. Ata o 29 de maio hai de prazo para facelo. Logo, no mes de xuño, terán xa que facer e formalizar a plaza no rexistro do Concello, presencialmente polas mañáns ou a través da sede electrónica. Máis actividades. O Concello de Cerceda volveu a poñer en marcha o Verán Saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Serán martes e xoves en 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 ou poden elexir outro de tarde de 8 a 9. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e serán de 9 euros para aqueles maiores de 65 anos. Farán actividades como andainas, zumba, xogos tradicionais, aquallín ou xinasia de mantemento, entre outros. Van a comenzar xa o xoves día 11 de xuño e rematarán o día 3 de setembro. O prazo de inscripción, lembren, estará aberto ata o venres 29 deste mes de maio e poden anotarse no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Se teñen calquera dúbida tamén poden chamar ao 981 68 60 68. Mais temas, falamos agora de unhas interesantes axudas. A Consellería de Medio Ambiente habilita 8,6 millóns de euros en subvencións para adquisición de maquinaria eficiente nas explotacións galegas. A Consellería de Medio Rural acaba de convocar estas axudas para promover a adquisición de maquinaria eficiente e de agricultura de precisión para explotacións. A liña está dotada de 8,6 millóns de euros e a súa convocatoria se marca dentro do paquete de medidas impulsado polo Goberno galego para axudar aos sectores que se están vindo afectados pola suba dos costes de produción derivada da guerra en Oriente Medio. Con esta iniciativa, a Consellería quere favorecer a modernización dos equipos das explotacións e fomentar en elas o uso de tecnoloxías que permitan unha utilización máis eficiente nos recursos naturais en procesos produtivos. A través destas subvencións, a Consellería facilitará a adquisición de maquinaria agrícola que optimice a xestión de recursos, como é o caso do carro mezclador con análise NIR da rotación, un tractor con clasificación enerxética A ou o robot. Tamén toda a relacionada coa xestión eficiente do estércol e do purín e coa aplicación de fertilizantes e produtos fitosanitarios. En principio, estas axudas están destinadas aos titulares de explotacións, pero tamén a aquelas persoas que teñan unha axuda concedida de incorporación de xóvenes ao campo e conten con un plan empresarial que incluya actuacións ambientais, poñendo foco no impulso do relevo xeracional no campo. En este caso, o importe da subvención será como mínimo dun 40% dos costes elexibles. Esa porcentaxe se poderá incrementar ata un 75% en función dos recursos, dos requisitos que cumpla a persoa solicitante, como pode ser o caso das inversións en explotacións de agricultura ecolóxica, en zonas con limitacións naturais ou se trata de unha persoa xoven recentemente incorporada. Neste sentido, a inversión mínima elexible será de 12.500 euros, mentras que o importe máximo poderá chegar ata os 100.000 euros. Explican dende Medio Rural que estas axudas se enmarcan dentro do Plan Estratégico da Política Agraria Común, da PAC. Están cofinanciados nun 60% con fondos FEADER, un 12% por Administración Central e un 28% pola Xunta de Galicia. En canto tempo para mañán martes, lembren logo de unha fin de semana e de hoxe luns na que se agardaron esas situacións de treboadas, a situación atmosférica se irá estabilizando. Mañán, polo tanto, haberá un luns, unha xornada de martes, donde alternarán eses nubes claros, pero con xa menos posibilidade de tormentas. En calquera caso serían no interior. Tenderán mañán a desaparecer totalmente. Teremos mañán unha situación caracterizada por tempo seco e solleiro, pero seguirán as temperaturas elevadas.
Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción, e quen des falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.